Todo listo para a rúbrica entre o Concello e Serviocio para a posta en marcha das obras de remodelación das piscinas de Campolongo, uns traballos que executará e levará a cabo a empresa Serviocio por un importe de 4,6 millóns de euros. Tratanse duns traballos moi importantes onde se realizará unha reforma integral destas instalacións. É o que significa esa inversión, como xa vos teño dito, son 4.600.000 euros e tamén que se gana espacio para actividades de ximnasio, etc. E o que, digamos, tamén ten moita trascendencia é que habería unha, digamos, subrogación de absolutamente todos os traballadores que neste momento estaban ou que nestes momentos están na empresa. Unhas instalacións que terán que estar pechadas. Dende o Concello deixaron claro nesta xornada que será a empresa a que decida cando comezar estes traballos e tamén que decida cando tomar esta decisión de pechar, pero que por seguridade sí que terán que tomar esta medida para executar un tramo destes traballos. É dicir, hai durante un tempo que efectivamente se está actuando en toda a superficie e, por tanto, non pode haber actividade deportiva. Intentaremos que iso sea o menor tempo posible, pero o que non podemos é en ningún momento arriesgarnos a que calquer usuario poida ter un accidente ou poida ter unha lesión. Por tanto, vai haber momentos, por tanto, xa digo, intentaremos que sea o mínimo posible, que efectivamente teñen que estar cerrados, pero non só as piscinas, é dicir, toda a instalación deportiva. O que sí que entrará en vigor de maneira automática será a reducción das tarifas fixadas nun 2,5% e que serán gratuítas para os usuarios dos servizos sociais municipais.